Aínda que a situación Covid impedirá a presenza de público nas gradas do Estadio de San Lázaro, a Vila Nollesa concentrará, coa proba deste vindeiro sábado, a atención do atletismo galego coa disputa do Campeonato Galego de 10.000 metros en categoría absoluta. A proba arrancará ás 10 da mañá con 3 series en categoría masculina e unha en feminina. Vamos a ter 3 series de 10.000 metros na categoría masculina, vamos a ter tamén unha serie de 10.000 metros na categoría femenina. Foi baixa de última hora Alejandro Fernández, falei con el outro día no barco de Valdeorras, ten algúns problemas de carácter muscular e non pode estar aquí, pero vamos a contar con persoas importantes como Marta Casanovas, unha muller fondista das mellores a nivel estatal, como Yolanda Gutiérrez, unha muller que xa tivo un gran éxito na maratón, e a mítica Julia Vaquero vai tamén a estar aquí. Noia acollerá tamén ese día as finais dos campeonatos galegos de 5.000 metros en categorías sub-18 e sub-20. Pero a cita en sí estará ademais cargada de simbolismo, xa que este campeonato pasará a partir de agora a denominarse co nome dun mito galego do atletismo, como foi Alejandro Gómez, falecido a principios de ano despois de meses de loita contra un tumor cerebral. A celebración deste campeonato será en homenaxe a Alejandro Gómez, como sabedes, grande atleta galego, que nos abandonaba o pasado día 31 de xaneiro aos 53 anos de idade, despois de loitar varios meses contra un tumor cerebral. Alejandro foi varias veces campeón de España en distintas modalidades, participante de diferentes campeonatos europeos, mundial, e tamén formou parte do equipo olímpico español en Seúl, Barcelona e Atlanta. Para el, o noso recoñecemento. Para homenaxear a figura do atleta vigués, a Federación deseñou tamén un cartel especial para a proba, elaborado por Pedro Calvo. Tanto o Concello como o Club Atletismo Noia, que colabora na organización do campeonato, agradeceron tamén o feito de poder acoller esta proba, unha das máis importantes das que se celebran a nivel autonómico.